Levo unha vida moi tranquila de campo, me gusta a vida de granxa, teño animais de granxa, teño 4 gatos, un can, teño un burro. A disciplina que máis tempo dediquei foi a escultura, pero si teño traballos no campo da gráfica, gravado, ilustración, instalación, pezas instalativas, fixen algún proxecto de arte e tecnoloxía tamén. Eu sempre digo que os artistas somos un pouco yonquis, porque é unha labor complexa, é unha carreira de fondo para chegar a un obxectivo que ás veces non está moi claro. Non hai nada que me aporte máis placer que a arte. En principio é o que adico a miña vida porque non sei, non, non hai nada que me resulte máis interesante. O que menos me gusta é lidiar no terreno comercial. Nunca foi sinxelo, é certo que nunca foi sinxelo moverse no terreno de arte, principalmente porque traballamos para un público bastante reducido. Fun movéndome por puro instinto, por pura intuición. O sea, si estou no lugar que quero estar, teño a vida que quero, as decisións as tomei eu e teño a vida que quero. Nese sentido, son moi afortunada. O tema que me resulta máis atractivo agora mesmo é indagar no espacio do sinistro. Esos lugares escabrosos, pero mórbidos, donde me interesa escarbar. Non é que a sociedade precise da arte, é que a vida sen arte non ten sentido. A cuestión que vivimos nunha cultura, especialmente nos países do sur de Europa, todavía moi conservadora, de herencia católica. Estableceron un patrón no que os valores relacionados co masculino se valoran e os valores relacionados co xacti, ca enerxía femenina, ou de sentimentos ou de patróns a hora de actuar na vida, son infravalorados. Entonces supoño que no mercado pois non vende tanto unha actitude máis amable.